Ribeira berrou un xoves máis para pedir que se cubran as prazas de médicos do centro de saúde. Neste momento faltan 4 profesionais dos 14 que debería de haber en plantilla. Os arredores do Centro de Saúde de Ribeira encheronse un xoves máis de veciñas e veciños que reclaman á Consellería de Sanidade que se cubra a totalidade das prazas de médicos que ten o ambulatorio. A veciñanza cansa de listas de espera e de non poder ter unha cita a tempo co seu médico de cabeceira, sigue pedindo unha sanidade pública de calidade. Necesitamos unha boa saúde pública, porque a primaria, por exemplo, é a base da sanidade, unha boa atención primaria. Tuvemos moi boa sanidade pública, pero o deterioro cada vez notase máis. E ter un médico que che faga un seguimento cando tes unha enfermedade crónica ou confiar na persona, porque un médico de primaria é un psicólogo, é como un filtro para a saúde. E para que isto sexa unha realidade, para que os pacientes estean ben atendidos e os profesionais non desborden de traballo, é preciso contar coa totalidade dos médicos designados no centro de saúde. Se necesita médicos para una buena atención primaria y a la vez también carecemos de especialistas porque hay unas listas de espera bastante grandes en especialidades. Psiquiatría es algo importantísimo y no hay porque es la enfermedad de este momento tener una buena salud mental es importantísimo y también psiquiatras, especialistas, traumatólogos, las listas de espera son enormes. Para primeras consultas sí, está bastante bien, para intervenciones, accidentes, pero después lo que son las revisiones, pues hay una lista de espera bastante grande. Ademais, sostén que para que haxa un acceso igualitario á sanidade pública é preciso contar cunha sanidade forte. Los obreros no podemos ir a la privada, necesitamos la sanidad pública, necesitamos una buena sanidad pública. Ribeira segue a mobilizarse, amosando o seu sentir ante a falta de facultativos que hai no centro de saúde local. Y espero que nos sigamos movilizando cada vez más, porque lo necesitamos, porque yo creo que perjudicados somos todos. No es de colores políticos ni nada, somos personas que necesitamos unha buena sanidade. A veciñanza seguirá concentrándose ante o centro de saúde semana a semana e o vindeiro 11 de outubro realizarase unha cadea humana que conectará o ambulatorio ribeirense co Hospital da Barbanza. Acción pensada para amosar o sentir e a demanda urxente da cidadanía de contar con persoal sanitario preciso para garantir unha sanidade pública de calidade.